O do BNG foi e volverá a ser o escano dos galegos e das galegas no Parlamento Europeo. Pero ten que selo con máis forza, con máis apoio social e estou convencida que o próximo 9 de xuño todos os galegos e galegas que queren que Galiza teña unha voz forte en Bruselas van a apostar pola candidatura do BNG, pola candidatura que encabeza Ana Miranda. Grazas ao BNG en Bruselas falouse do noso sector pesqueiro, do sector leiteiro, das nosas rías, da emigración da xente moza, da fuga do talento investigador, do abandono do rural, do corredor atlántico ou da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. Grazas ao BNG, en Europa falouse da necesidade dun modelo enerxético alternativo ao espolio eólico, da regeneración democrática, da memoria histórica, da crise demográfica, da defensa dos dereitos sociais e tamén da defensa da nosa lingua e da nosa cultura. Queremos unha Europa que nos deixe aproveitar todo o noso potencial, que avance en dereitos laborais e sociais, que reforce os servizos públicos. Queremos unha Europa de portas abertas e solidaria. Porque coa candidatura do BNG que encabeza Ana Miranda, os galegos e as galegas van ter en Bruselas unha voz forte que defenda as súas vidas, que defenda este país e a súa xente e que ao mesmo tempo defenda unha Europa dos povos que aposte pola paz, pola xustiza e pola solidaridade.